Grazas, presidente. Boas tardes, señorías. Non vou, por respeto a esta Cámara, reproducir o exabrupto dirixido contra as persoas desempregadas pronunciado por unha diputada do Partido Popular no Congreso dos Deputados 11 de xullo de 2012. E que deixou ben claro o posicionamento ideolóxico do que era o partido no goberno daquela. Foi nun debate sobre o Real Decreto Lei 20/2012 que recortaba a protección aos desempregados. O insulto foi perpetrado por Andrea Fabra, filla de Carlos Fabra, presidenta da Deputación de Castellón, nomeado polo PP, un home que presumía de ter moi boa sorte ata o punto de que lle tocou a lotería 10 veces. Tanta sorte acabou cando o xuíz o condenou a 4 anos de cadea por corrupción, un caso illado máis de políticos corruptos do PP, cómplice de Camps, de Zaplana, de Rus, da case infinita trama de corrupción valenciana. Esa infame declaración sintetiza o que foi a política do goberno do PP, cos desempregados, dende que empezou a gobernar, ata que o votamos o goberno. As persoas desempregadas pagaron un prezo dobre na crise. Primeiro, perderon o seu emprego. Despois, sufriron un durísimo recorte na súa protección. De todos os tijeretazos, o máis insusto, o máis inmoral, o máis doloroso foi o que sufriron as persoas desempregadas. En 2010, o Sistema de Protección por Desemprego destinou 32.000 millóns de euros á protección dos desempregados. En 2013, con 800.000 parados máis que en 2010, o gasto reduciuse en 5.000 millóns de euros, como consecuencia do primeiro tejeretazo provocado polo Real Decreto Lei 20/2012 do 13 de xullo. Un tijeretazo mantido no tempo, ano tras ano, de tal forma que en 2017 o gasto en protección aos desempregados xa é de só 15.000 millóns de euros, menos da metade que en 2010. O custo pagado polos desempregados foi brutal, porque a suma do que vostedes deixaron de gastar en protección entre 2013 e 2017 alcanza a enorme cifra de 50.000 millóns de euros. Os parados pagaron coa súa desprotección o rescate da banca ou todas as súas rebaixas fiscais para os ricos. É certo que unha parte desta reducción no gasto débese á caída nas cifras de desemprego, pero a razón máis importante dos recortes é o deterioro da protección. Menos persoas protexidas e cunha prestación de peor calidade. En 2010, case 80% das persoas en paro cobraban prestacións. Agora, só un 56%, unha caída de máis de 22 puntos que demostra que se gasta menos porque cada vez excluese a máis parados a protección. Perde calidade a protección, porque antes de que empezasen a recortar, o 47% das persoas con protección tiñan unha prestación contributiva e de máis calidade, e agora xa só son o 39%. De forma simétrica, as persoas con subsidio, basicamente cobrando 426 euros, pasaron de ser o 53% a ser o 61%. E aínda máis recortes, porque a depreciación salarial e o Real Decreto Lei 20/2012 provocaron que a cuantía media da prestación contributiva por desemprego non deixara de caer. Era de 859 euros en 2012 e agora é de apenas 804 euros. O desaloxo do poder do PP aforrounos o último ataque ás persoas desempregadas, porque Fátima Báñez estaba tramitando a eliminación do Prepara e o PAE, último chanzo de protección para as persoas en traballo e sen ingresos, para sustituílos por un subsidio de 6 meses en lugar dos 12 meses que poden cobrar ata agora. Esta era a perversidade do goberno, recortar a protección ás persoas en peor situación, ás que están a borde da exclusión social, para forrarse apenas 250 millóns de euros. Insusto, antisocial e inaceptable, xa que en 2018 o sistema vai ter un superávit porque os ingresos por cuotas por desemprego que pagan os asalariados superan en 3.000 millóns os gastos en prestacións. Por iso, o noso grupo vai votar a favor tamén da PNL do BNG,
como a PNL do Partido Socialista de Galicia, ainda que nos parece parcial e mesmo contén algún erro formal. O facemos porque é xusto e tamén porque as propostas que fai o BNG están incluídas nas 51 páxinas da proposta de lei de protección ao desemprego que presentou en Marea no Congreso dos Deputados e que foi admitida ao trámite cos votos a favor da maioría da Cámara coa excepción do Partido Popular. O fai actuando sobre o conxunto das variables relevantes do sistema de protección, facendo máis fácil o acceso, mellorando a cuantía das prestacións, ampliando os colectivos protexidos, recuperando dereitos recortados, en especial os subsidios para as persoas de máis idade. Unha proposición de lei tan completa como a que presentou en Marea non pode explicarse en 5 minutos, por iso vou citar algúns aspectos máis relevantes. Se mellora a cuantía das prestacións, tanto as de carácter contributivo como as de carácter asistencial. En concreto, a prestación contributiva será do 70% da base reguladora durante toda a duración da prestación. Elevanse os topes mínimos e máximos a prestación, incrementando en 20 puntos os límites actuais. Amplíase a protección entendendo a cobertura ás persoas que traballan nos servicios do fogar, fundamentalmente mulleres, que están injustamente excluídas. Se mellora a protección dos menores de 30 anos, reducindo a metade o período de cotización necesario para acceder á prestación. No traballo a tempo parcial compútase a efectos de carencia para todos os días que a persoa traballadora estea en situación de alta, con independencia da forma en que se distribúa o traballo. Se recuperan os dereitos nos subsidios perdidos na reforma de 2012, en especial os que daban acceso a prexubilación, volvendo a idade inicial aos 52 anos, eliminando o subsidio ata que a persoa acceda a idade ordinaria de subilación. E así moitos máis, ata completar 10 puntos básicos que agora non teño tempo que explicar un por un. Confiamos entón que o novo goberno converta a xiña esta proposición de lei en norma legal, porque ten como con finalidade algo tan xusto e necesario como é mellorar a protección das persoas desempregadas, que debe ser unha prioridade da nova fase política que se abre para reverter o retroceso sufrido nos últimos 7 anos, nos que o goberno de BOPE reduciu a tasa de cobertura, deteriorou a calidade da prestación e baixou a súa cuantía. É a súa posición de clase, a súa ideoloxía, porque este brutal recorte na protección non só é para reducir gasto, é tamén, e sobre todo, a aplicación concreta da súa ideoloxía reaccionaria e considera que un sistema de prestación por desemprego demasiado xeneroso impide que baixen os salarios. E por iso aplican estes recortes, render por fame aos desempregados para obligálos a aceptar calquera traballo con calquera salario. Tamén por isto os votamos ao goberno. Máis nada, moitas grazas.